13 do mes de santo de 2002, o capitán Mangouras escajallou un petroleiro chamado Prestige frente ás costas gallegas. Botou 6 días espallando petróleo a diordar polo mar hasta que afundiu. Como non podía ser de outro xeito, os altos mandos que nos gobernan fixeron jala dunha capacidade resolutiva exquisita. Entre improvisación e o surrealismo conseguiron que o chapapote chegara á costa aniquilando todo canto topou. Unha das frases que máis se recordan daquela miseria foi a do Mariano Rajoy, que daquela era vicepresi do goberno e que calificou a defeita como pequenos fíos de plastilina, 4 en concreto. Salen unos pequeños hilitos, hai 4 en concreto, los que se han visto, 4 regueros, me dicen, regueros solidificados con aspecto de plastilina en estiramiento vertical. Pero houbo máis. Arsenio Fernández de Mesa, que ni siquiera sabía ler mapas porque se confundía os meridianos cos paralelos, pero bueno, vese que non che piden para ser delegado do goberno, vaticinou que o fuel probablemente non toque a costa gallega. Pero xa postos en plan Nostradamus, soltou uns par de las máis. As mareas alonxarán o petróleo das nosas costas. E xa seguir dixo, o destino do fuel no fondo do mar é convertirse en lastra. Que probablemente sea unha mancha de fuel que aparezca e desaparezca. Despois tamén houve un negacionista, mismamente o director xeral da Mariña Mercante, que se dixo que non se pode falar dunha marea negra, home, porque solo son manchas dispersas. Esta non é unha marea negra, isto son manchas sueltas. Cando Prestige levaba casi unha semana vertendo fuel ao mar, o ministro de Agricultura e Pesca do Aznar, Miguel Arias Cañete, vivindo nunha realidade paralela claramente, sentenciou que, afortunadamente, a rápida intervención das autoridades españolas afastando o barco das costas permitiu que non teñamos unha catástrofe ecológica nin grandes problemas por recursos pesqueiros. En fin, a min que non me jodan, pero os tripina política rejálanos. Seguindo co tema de afastar o barco, quedou para posteridade palabras do menisco de Fomento Álvarez Cascos. Dixo, hai que mandar o barco a tomar polo cu. Esta mesma eminencia defendeuse despois cando o criticaron por facer todo o contrario do que lle indicaban os estudios técnicos e científicos, dicindo que, xame sí, a todo o pasado todo o mundo sabe por que lado se tira o penalti. Federico Trillo, viva Honduras! Viva Honduras! Menisco de defensa, quería bombardear o barco. Para que o petróleo se consumira co lume. Efectivamente, foi disuadido de semejante botada por fora. Bueno, logo tamén había posturas super altruistas, como o de López Veiga, conselleiro da pesca da Xunta, que propuxo repartir o chapapote con Portugal e Francia, como se fose unha rosca de Pascua. Polo menos, toque un pouco de chapapote a todos, argumentaba. Dixo tamén que era preferible un pouco de chapapote para todos que todo chapapote por un jallojo. Tiene razón, uno para todos y todos para uno y que se arranquen a lora que quieran. E como tamén quería facer de pitoniso, profetizou antes de que o barco afundira que todo fue el derramado que tiña que chegar a costa se achegou. Claramente fallou, porque o petróleo seguiu chegando durante semanas. Despois do fundimento do Prestige, o presi da Xunta, Manuel Fraga, que andaba de caza, por supuesto, mentre Galicia se iba a merda, estivo a punto de sacar o bañador de Palomares e zamparse no mar. Dixo, se fai falta volvo a bañar como en Palomares, voto yo que sea necesario, pero se cadra se me meto no mar, o que consigo un catarro e non podo traballar, manchome un pouco e non aparto a marea. E tamén en plan milagreiro dixo, estou onde teño que estar, Dios e Santiago vanos a axudar. Adiós poño por testigo. Pero tamén dixera o día 15 que xa pasara o peligro máis grave, así que foi menudo fraco. Rajoy alias Hilillo de Plastilina, ¡viva el vino! Non quedou atrás nos cursillos de evidencia que polo visto son obligatorios para ser gobernante neste puto país. E soltou que a unha profundidade de 3.500 metros e a 2 grados de temperatura, o fuel estaría nun estado sólido, polo que en principio o combustible non se verterá. O xate do Natal, co Prestige xa fundido pero bien, espetou: a popa está mellor que a proa, só ten uns par de vendas. Dos días despois arrecuou e acabou admitindo que o Prestige perdía unhas 125 toneladas nada menos o día polas tales fendas que eran en realidad 14. Mentras todo o mundo observaba estupefacto este despliegue de portentos, a xente de aquí e de alá paleaba como podía 63.000 toneladas de chapapote, voluntariamente. E obligatoriamente, porque do contrario teríamos a costa empichada. De aquí en Galicia, onde hai piche, hai peaje. E foi a xente súbdita do reino a que desfixo un tuerto. Estuve 15 días quitando no chapapote. Primeiro, non tiñenos nada, que tuvemos que ir todo con oso. E non tiñenos medios de nada. Ainda houve que dar as comidas das casas pa xente, porque non había.
Ego más una mija, demos los salmón todo para cena de Nochebuena. E dediqué en esto. A los voluntarios, todos. A mí me parece muy mal esto que siempre ocurre en Galicia. Ya pasó con el Mar Egeo y ahora con el Prestige. Chamo Manel, estou como moita xente deste país en paro. E bueno, sobre o Prestige que vou opinar. Tiña que ir moita xente para a cárcel. Yo soy Fernando, un niño de 7 años. E el Prestige es algo inexcusable. Non quero sacar os violins aquí nin fuchicar na ferida. Xa todos sabemos ben como foi esta historia e quen volveu gañar as eleccións a renglón seguido. E bueno, esta foi a aventura do Prestige, máis ou menos.